Paseo Pontiñas. Maio será o mes das mulleres en Lalín, porque a nivel local o Concello tamén está a organizar un circuito de adestramento aire libre o que convida as integrantes das asociacións de mulleres de todo o municipio. Será aproveitando os 4 parques biosaudables que hai instalados na vila. Un percorrido polo Paseo Pontiñas de unos 5 kilómetros, moi fácil, e farán unha parada en cada súa destas dúas estacións que temos aquí señaladas no mapa, que é aquí no Parque de Loriga ou aquí abaixo na ponte da Avenida José Cuiña, e este grupo de mulleres irá un monitor ou monitora con elas e enseñaralles a usar as máquinas. E para as mulleres tamén está aberta a inscripción nas estadías da Residencia de Tempo Libre de Panxón, dende o 14 ou 16 do mesmo mes. Ou tamén poden anotarse a unha excursión o día 15 á Xuntanza de Mulleres Palilleiras en Ourense. E o 28 de maio haberá unha andaina peregrina dende o Monte do Gozo ata a Catedral para escoitar unha misa.